Bom dia, Pai Luxi. Bom, hoje venhamos falar do rol das mulheres na história. Esta gran obra que fixo Concepción Arenal foi que, cando ainda as mulheres non podían acceder aos estudos superiores como universidade, vestiuse de home. E así pudo acceder aos estudos universitarios e foi a primeira muller en España en rematalos. Este gran acto que fixo Concepción Arenal foi representado en obras como A Muller do Porvenir. Moitas grazas por escoitarme, adeus, chicos. O ecofeminismo é un movimento e unha filosofía nacida da unión do pensamento feminista e do ecologista. O movimento que se cree que existe unha relación entre a degradación da natureza e a opresión da muller. O termo creou-no François Dumont en 1974. En 1980 celebrou a primeira conferencia ecofeminista en Hamsters, que foi a que realmente deu orixe ao movimento ecofeminista. Viva o ecofeminismo! Hola chicos, sí, estou aquí. Hoxe vou falar do feminismo, como podedes ver. O feminismo é un ideolóxico que procede do francés según a filósofa que utilizou como nome dunha enfermidade do corpo dun home. Por segunda vez utilizou-no Alexander Dumas, que utilizou como adxetivo con sentido pejorativo. Que quere dicir eso de pejorativo? Pejorativo quere dicir que utilizou como un adxetivo despreciado, dicindo: ala, ti es feminista, non sirves para nada. Foi como utilizou. E por último, a filósofa pioneira Albertine Hunger utilizou-no como adxetivo que coñecemos agora mesmo, co significado de igualdade entre os dereitos dos homens e as mulleres. Eso foi como utilizou esa pioneira e filósofa, como coñecemos agora na actualidade. Así que xa sabemos, a seguir o teu exemplo, a mesma igualdade entre homens e mulleres. Grazas, chicos. ¡Que viva el feminismo!